presentamos as actividades que fixemos na clase de rally en primaria no curso 2013-2014 para o plan proxecta da rede de centros solidarios. Tamén estamos facendo unha recollida de gafas para nenos con problemas visuales e sin recursos. Todos os que queiran colaborar poden deixar as súas gafas nas zonas do noso colegio. Colaborar con un pequeno xesto podemos iluminar o mundo. O 10 de decembro conmemorase a Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Os alumnos e alumnas de sexto de primaria traballámonos na clase de religión. Unha vez vivos e comentados, dimos conta de que se se respetaran, este sería un mundo paz. Para poñer o noso grau de área na súa difusión, escollemos algúns para ilustrar e facer un mural. Este é o resultado. Temos dereito a escoller e practicar unha religión. Temos dereito a ser atendidos en caso de enfermedade. Temos dereito a non pasar fame nin frío. Temos dereito a traballar e elixir libremente no futuro. Temos dereito a vivir nun país e votar libremente para elixir os nosos gobernantes. Se somos acusados de algo, sempre tendremos o dereito a defendernos. Temos dereito a vivir nun mundo seguro, sin violencia nin guerra. Temos dereito a descansar e a facer vocacións pagadas. Temos dereito a nacer libres. As mulleres e os homens temos os mesmos dereitos cando somos solteiros, casados ou cando nos separamos.